Querida familia do Cole de Parga, benvidas ao festival máis histórico da historia deste centro. Sí, dixen historia despois de histórico, porque este curso en Parga tivo moita, pero que moita historia. Este non vai a ser un festival calquera. Ademais das actuacións de cada clase... Imos amosarvos un pequeno documental sobre as investigacións que fixemos ao longo do curso sobre a nosa cultura castrexa e a chegada do Imperio Romano. Porque sí, durante este ano convertémonos en exploradores e exploradoras para coñecer un pouquiño máis as nosas orixes. Todo comezou este setembro cando dous personaxes extraños viñeron a visitarnos. A Castrexa Brea e o senador romano Menia Clibus. E os dous puxeron a proba a nosa pericia coa realización dun escape room que tiñamos que resolver. Un fantástico viaxe no tempo que levou a cada aula a representar aos castrexos ou aos romanos. Así que mansa a obra, e aí comezou a nosa batalla de aprendizaxe. A partir de aí o noso cole empezou a transformarse en unha especie de poboado castrexo. Pero tamén co superedificio polos romanos. E como tanto a romanos como a castrexos lles gustaba moito iso de celebrar, queredes ver o espectáculo que vos temos preparado?